Bueno, Merchi, hoxe son unha muller feliz. Feliz porque vasme cumplir o gusto, Imos facer un biscoito de chocolate. E con queixo, que ademais isto ten que estar boísimo. Son dúas lambetadas nunha. Bueno. Por baixo o biscoito de chocolate, por riba como unha torta de queixo. Eu isto non o perdo. Tédelo todo. Eu penso que está todo, pero bueno, mira, a ver, para o biscoito de chocolate temos 200 gramos de chocolate, 150 gramos de manteiga e unha vaíña de vainilla. 3 ovos, 100 gramos de fariña e 200 de azúcar. Tamén lle imos a botar un chisquiño de sal. Claro, para potenciar o sabor, iso é importante. Para a torta de queixo, 30 gramos de fariña de millo refinada, Que o que lle chaman maicena, non? 200 gramos de queixo crema, 2 ovos, 2 iogures e 100 gramos de azúcar. A ver, por onde comezamos? imos facer o biscoito de chocolate, entón precisamos un caciño e un bol para facer o baño de María. Moi ben, para picar o chocolate que se vaya derretendo, verdad? Collemos a manteiga e o chocolate. Eu vou a ir prendendo o forno a 180 graus. Pois veña, ti vai, que eu xa lle dou lume aquí. E que pase a manteiga, os 150 gramos. Oye, que lenta vas, mira, xa botei a manteiga, Pois mira, vouche axudar porque senón non vamos a acabar hoxe. Que presas lle entran a Leni co chocolate. E aí o vai. Veña, abre a vaíña da vainilla. Moi ben. Con media sei que é suficiente. Como arrecende xa o chocolate. Que maravilla, verdad? Dan ganas ata de cantar. Teño zapatiños novos, ferrados de chocolate. As biqueiras son de azucre, mire usted que disparate. Que che pareceu? Moi bonita. É unha cantiga infantil. E sentoulle de maravilla o chocolate. E o de mesturalo ca manteiga é todo un acerto, porque dalle un brillo especial. E imos botarlle tamén un pouquiño de sal, porque o sal potencia moito o sabor do chocolate. Ben pensado. E aí queda todo, de momento. E agora se me colles un bol, por exemplo, ese do medio, Vale. saímos batendo os ovos co azucre. Moi ben, pois eu xa me encargo de abrir os ovos. Porque non hai que separar claras de xemas. Non, empregamos o ovo enteiro. Moi ben. 3 ovos e 200 gramos de azucre. Para adentro. E atrás del van tamén os ovos. Imos batelos así un pouco ben para que se desfaga o azucre, collan un pouco de volume. Ajá, moi ben. E despois xa lle engadimos o chocolate. E logo teño que ir peneirando a fariña, verdad? Sí. E polo visto, os ovos xa piden chocolate. Ui, Moi ben. Que monada. Podes ir en continuo, pero pouco a pouco, sen prisa, pero sen pausa. Bueno, ti xa me pide en continuo, pouco a pouco, sen prisa, pero ti que pensas? Que eu boto o chocolate e vamos. Así está perfecto. Home, claro, que remedio che queda. Tráeme o bol, botamos ovos, continuo, pero para... Así cando fogo postres na casa, falta Lenin para mandar. Claro. Oxe, Merchi, ten gana de leria. Pois agora só queda peneirar os 100 gramos de fariña e engadilos aquí. Pois Tamén pouco a pouco seguimos remexendo. Meu dito, meu feito. Mira, aquí se fixeramos así simplemente o biscoito de chocolate e lle engadiramos unhas noces, por exemplo, unhas abelás, Os pistachos. ou un poquinho de froita seca, tamén quedan moi ben. Uns froitos vermellos deses que venden agora secos. Deshidratados. Só poderíamos meter no forno e listo, xa sería unha sobremesa tamén moi rica, Pero este biscoito coa capa de queixo a quedar de traca. E logo, coxeado que vai a traer Adrián, isto vai a ser, vamos, postre triple. O caso é que veña a tempo. Moi ben, imos facer agora entón a parte de arriba. Veña. Torta de queixo. A torta de queixo, veña. Non vai a ser moito, vai a ser unha capiña así que lle dé un gusto que combina aí co chocolate. E aparte a torta de queixo xa temos feito aquí máis veces, non? Eso é doado, non? Sí, só temos que mesturar todos os ingredientes xuntos. Estupendo. 2 ovos, un par de iogures naturais. 200 gramos de queixo crema, que podería ser requeixo tamén. Este é deste tipo Filadelfia, queixo Sí. crema. E temos que poñerlle agora uns 100 gramos de azúcar e eses 30 gramos de fariña de millo. Aí a vai. E mira, de paso que traio o batedor, tamén vou a traer xa o molde para facer o pastel. Pois veña, Merchi, que isto xa vai polo aire. E aínda ten que ir ao forno e a ver si vai chegando outro coxeado. Iso non vai ser tan rápido. Pois mira, eu vou ir enmanteigando o molde, que che parece? Pareceme moi ¿Sí? ben. Pois ben. En un minuto, a mestura xa vai collendo outra pinta. Moi ben. Como vai iso? Isto xa está listo. Xa está? Pois mira, eu botei a manteiga, pero agora voulle botar o cacao. Claro, porque cando os biscoitos son de chocolate, con cacao quedan máis bonitos, porque non se lleve despois a fariña, que ás veces se lleve polo lado. Claro, pero mira, vou facer esta operación no fregadeiro, porque senón vou a emporcallar toda a cociña.
Moi ben, pois por aquí xa está todo. A crema de chocolate, a crema de queixo. E co molde disposto, como é o conto? Poñemos entón por baixo a crema de chocolate, que pesa máis e vai a quedar sempre por Pois baixo. vamos. Veña. Veña. Oi, que maravilla. Isto ten unha textura fantástica, Merchi. Sí, así espesiña. E o arrecendo tan rico a cacao. E canto tempo ten que estar no forno? Isto, 40 minutiños. Canta espera, Dios mío. O Listo. mellor é que vayamos a dar un paseo para ir queimando un pouco e logo poder comer un bo anaco. Esta sobremesa, Leni, é para comer anaquiños pequenos, Ai, iso ti, que estás ca operación bikini, Merchi. E iso ti. Leni, ten que chegar para todos, Mira como cae, Que rico. E Ben que para- bencheira tamén, Bueno, Merchi. Que maravilla. Isto xa está. Foi Isto xa polo está. aire. Agora só hai que leválo ao forno. Vai a estar 40 minutos a 180 graus. Pois moi ben. Ai, Leni, isto xa está. Bueno, controlaches o tempo. 40 minutos. Mira que como se nos quede seco. Veña, a ver. Mira, ten que sair agora manchadiño, Claro, iso quere decir que está húmido e ben rico. Eu penso que está perfecto. Que maravilla, Merchi, que bonita quedou. O chocolate por abaixo, a torta de queixo por riba. Pero bueno, ahora vasme dicir o de sempre. Hai que agardar a que arrefríe, non a podemos comer quente, porque os sabores, porque non sei que. É cousa dun momentiño. Un pouquiño frío vai estar moito máis rico. A ver se chega Adrián co xeado, porque xa sabes que el conta moitas historias e logo ao final nin trae xeado nin trae nada.